A Asociación TDAH Salnés traballa reo para despexar as dúbidas e sombras que rodean este trastorno, para responder ás cuestións que normalmente se producen sobre o trastorno de déficit de atención e hiperactividade. A entidade celebra este venres 13 de abril unha xornada informativa. Fala do TDAH dende o seu diagnóstico a nivel cerebral, pasando por intervención a nivel familiar, ata o que xa é o meu ámbito, que é a nivel escolar, para que os pais sepan que dereitos teñen ante un neno con este trastorno, que é o que teñen que facer os profesores, darlle ferramentas aos profesores e darlle axudas por como se pode traballar con estes alumnos. A cita será en Expo Salnés a partir das 8 da tarde. A organización conta coa colaboración do Concello de Cambados, que ve de xeito positivo as iniciativas que se tomen para evitar os prexuizos contra os nenos e os adultos que padecen este trastorno. É necesario realizar este tipo de charlas informativas para concienciar, darlle a coñecer esta problemática ás familias e entendemos que tamén para que os docentes nos propios colexios de Cambados estén ao tanto da cales poden ser, pois, digamos, este tipo de trastornos ou problemas que poden ter algúns dos seus alumnos nas aulas, non? A charla é de carácter gratuito e está dirixida a todo tipo de públicos. Enmárcase nas actividades que se organizan dende a Asociación TDAH Salnés para fomentar o coñecemento deste trastorno, como complemento das iniciativas de apoio diario ás familias. En que nos axuda? Que os nosos nenos están totalmente protegidos, teñen todo o que necesitan e os pais, que nos preocupa moitísimo, podemos ofrecer todo o que necesitan xa que non temos esa axuda económica. A asociación tamén prepara outra cita para este mes de abril. A Facultade de Ciencias da Educación de Santiago de Compostela acollera o vindeiro xoves 26 as terceiras xornadas de acoso escolar, organizadas coa colaboración das Universidades de Santiago e A Coruña.